Hoxe é un día de celebración para todo o padroado da Fundación Terra Termar un Castrolandín. Moitas grazas, presidenta da Fundación, alcalde e vicepresidente desta fundación. O alcalde a min nos queda por dar inaugurada esta exposición, pero sobre todo dar por inaugurada esta exposición e dar as gracias ás persoas que fai 20 anos decidiron dende a sociedade civil agruparse, asociarse e colaborar para poñer en valor este castro. E tamén teño que facer un recoñecemento moi especial ao INCIPID, que tanto está aportando. Pero esta exposición, sobre todo, fala de a xente que leva 20 anos traballando por recuperar, por manter, por divulgar e por seguir investigando ese castro que ten moitas sorpresas e moito que contarnos todavía. Para min é un placer pois dar por inaugurada esta exposición, algo que vivimos, como é o castro do Castrolandín, que todos os cidadáns de Cuntis, sobre todo a xente que vén de fora, pois vivimos un día a día. A Asociación Amigos dos Castros foi o xermen de todo isto, foi un grupo de xente que se animaron a xuntarse para pois a defensa e a recuperación dos castros que tiñamos aquí en Cuntis. Os castros son a realidade de aquilo que fomos. E non hai ningún pobo que teña futuro se non é capaz de poñer en valor, coñecer, recuperar, divulgar e investigar toda a extraordinaria historia que temos e que nos ten convertido no que os somos.